Aprobado o plan de dinamización da lingua galega no tecido económico e empresarial. Por primeira vez en Galicia, fixamos as medidas necesarias para promover o uso do idioma propio no sector empresarial galego. É un plan que nace do consenso, é un plan que foi elaborado con consenso e é un plan que tamén busca o consenso. É útil para mellorar a propia relación entre as empresas e os ciudadanos, se trata de utilizar a cordialidade da lingua galega para gañar confianza entre os consumidores e os productores, en definitiva, é útil por efecto multiplicador que ten de autoestima na sociedade galega no seu conxunto.